Xa queda menos para poder ver o novo local social do Burgos rematado. Os veciños levaban moito tempo pedindo unhas instalacións con boas condicións. O alcalde e o concelleiro de Obras visitaron esta mañá o espazo que acollerá o novo centro e mostráronse moi satisfeitos coa súa evolución. Que é unha asociación sociocultural moi activa que sempre colaborou co Concello en todo tipo de actividades, especialmente nas actividades de promoción da lingua, e que a verdade é que estaban en precario e demandaban ter un espacio digno para esa convivencia nun barrio que ademais é moi importante para a nosa cidade, porque o Burgo é donde naceu Pontevedra hai 2000 anos, non? A asociación contará cun espazo de 300 metros cadrados onde se instalará unha cociña, varios despachos, 4 aulas, unha zona de estancia e aseos. Este proxecto pretende dar cobertura a todas as actividades do colectivo que conta actualmente con máis de 700 persoas inscritas. O local ten que reunir como mínimo un pouco de condicións, a que o local que temos non a reúne. Por iso estamos pedindo xa hai moitos anos que isto que fose para adiante. Levou un atraso grande desde que Pontevedra se lle entregaron as cousas, pero aquí quedou un pouquiño abandonado, pero agora o Concello se implicou de que isto fora totalmente para adiante. Con estas obras ampliaránse tamén os almacéns que darán servicio ao Concello e ao centro social, instalaránse un ascensor e resolveránse outros problemas que quedaron pendentes no Estadio Municipal de Pasarón. Iso sí, cabe recordar que o centro social non terá acceso directo ao campo, de modo que ambos recintos serán independentes. Este local vai a quedar perfectamente independente, non, do que é o Estadio de Pasarón, para que non haxa ningún tipo de interferencia, respetando as salidas de emergencia do estadio, etcétera, etcétera, non? As obras, que terán un custe de máis de 600.000 euros, están previstas que rematen a principios de maio. Un centro social que, a pesar de que chega un pouco máis tarde do previsto, como asegura o presidente da asociación, penso que o noso soño vaise cumprir.